O problema é a bandeira, porque non todo o mundo está de acordo coa bandeira. Por que? Porque a ver, Vicenta, escoítame unha cousa. Nadia soubo utilizarala moi ben. Entonces, que nos represente. Bueno. Non sei. Ainda non sei. Entonces, Que eu traía... propostas traes? Non me digas que traes debuxos. Non cheguei a tanto, non teño tanto tempo na miña vida, pero traio, por exemplo, unha proposta que podría ser Trae debuxos, é que me cago na mar. esta, que reconocédela. É o do espagueti. A do monstro do espagueti, por exemplo, creo que unha proposta moitísimo máis amable, máis tranquila, conservámolo color rojo, ¿no? E o dibujito do cangrejo moi simpático, ¿no? Esta, que Esa me tamén gusta. moi representativa, Esa me ¿no? gusta. Esa é moi chula. Efectivamente. Eu compro. Que non é por quedar aquí como de tal, pero estaría guapísimo. Recolle valores antigos. Recorda un pouco o concepto do aguilucho, pero en plan ben, Guai. ¿no? E vamos metendo un pouco de república de repente, ¿no? E esta, que tamén pode ser unha boa opción de bandeira, ¿no? Un pouco. Pero para min, The Last One de Forever One, Forever Siempre One, eu poñería como opción... Bravo. El Racing de Ferrol. Ti és do Racing de Vicenta, Ferrol, non? É que che Vicenta. pega, Vale. pero si viva o Deportivo No, eu creo que sería unha bandeira bastante guai como para que representara a todos os españoles, de repente.